tanto como na vila ourensá de Maceda, onde están a festexar o seu famoso entroido quente. Tamara. De onde? Ola, están aí, miñas vidas, poden escoitarme, poden sentirme. Eu estou feliz de estar aquí, porque a un ourensá poñedes un disfrace e non precisa máis nada para ser feliz. Estamos aquí, estou nun dos entroidos de verao máis famosos de todo Galicia, o entroido quente de Maceda. Quente é un anaco, porque o termómetro xa supera os 30 grados de temperatura, pero non nos importa porque isto enchenos moito máis de enerxía. A que sí? Xincana con divertidas probas de habilidade. Tamén faremos o noso particular concurso de disfraces e pasaremos toda a tarde na rúa porque está repleta de colorido, de diversión, de ledicia e de moita festa. Samba de Janeiro, arriba! Pois desexando estamos de descubrir ese viaxe cheo de fantasía. Dicíamos que coñecida é a vila de Maceda polo seu entroido, ca figura tradicional do felo. Pero este ano non quixeron agardar ata o inverno. Eu non sei se é por facerlle competencia ao entroido de verán ou polo que sexa, pero festexan o seu entroido quente. E ademais, hai premio para o disfrace máis original. Para min gaña xa Tamara. Tamara, tes competencia ou non? Non somente porque a xente veña vestida moi elegante e moi colorida, senón porque tamén, como vedes, hai moitísima festa en Maceda. Ademais, estou eu de DJ, entón vou parar a música un momentiño para poder falar con todos estes macedáns. A ver, vamos a dar a pausa. Só un momento, despois seguimos cantando, pero é que senón non me dou aclarado. Perdón por cortar o rollo. É directo. A ver, cuidado co que me decides. Ai, mira, iso é o gorrocóptero. Gorrocóptero! De que ves, entón? Porque nin Novita, nin Doraemon... De gorrocóptero. Maravilla, podes ir voando con... Sí, ahora mismo. Epa, encántame. A ver, quen máis? Ai, dime, por favor, que isto é un disfrace. No, Ves así? veño así. Ai, miña pobre, pero non pasa nada, hai ganas de pasalo ben e de bailar, Festa. non? Home, non, festa rachada. Espérate, mira, se hai un premio glamoroso esta tarde en Maceda, penso que o vai levar este modelazo. Moitas gracias. Aí a tope, cun bolso de marca dos caros, non? Guiri de época. Guiri de época. Con un bolso de plástico. Estás guapísima. Moitas gracias, tú tamén. Ai, moitísimas grazas. A ver, desfílanos aí para toda a audiencia do Aquí Galicia. Eso é fiu, eso é flow e non o da cucaracha. ¡De la cucaracha! ¡Me gusta así! ¡Ya está así! ¡Se emborracha! Todo patrocinado por Estrella Galicia. Espera. Mira a cousa. A ver, dime. Estamos en directos, vas te ver e vas decir, ai, mi madriña. Ai, mi madriña. Non eu, a miña muller. En Maceda hai, o sea, en todo Galicia hai moitísimos entroidos de verao. Maceda leva unhas 15 edicións. Por que é o mellor entroido de verao de todo O mellor Galicia? entroido. Aí que o tes. Se faz o favor, das unha volta a xente que é aquí entroideira leva unha sangre. Entroido de verao, entroido de inverno, entroido todo ano. Maravilloso. Que Esta viva xente... Maceda! Viva Maceda! Aí estamos. Espera. Que mira, teño aquí a Touriñán. Casi, un aire damos e intentamos disfrutar do entroido, sea Touriñán ou sea quen sea. Casi disfrutar desta festa que é de Maceda e para todos. Desde Maceda para todos. Viva o entroido quente de Maceda! Entroido quente de Maceda, veña, vamos continuar bailando. O flow da cucaracha arriba, continuamos coa festa no entroido quente de Maceda esta tarde en directo pro Aquí Galicia. Moi ben, seguide disfrutando e festexando, pero para min ti gañas de momento polo disfrace. Case me engaña a cabo do noso querido Touriñán, pero non, coñecémola ben. Tamara, estás por aí? Escoitasnos? Aquí estou. Está cousa quente ou non? Escucho mis vidas, sí, escoitovos perfectamente. O que pasa é que antes estaba nun momento de festa, agora viñen para a sombra coa comisión de festas, porque sabedes que todas as festas de Galicia fanse realidade gracias ao esforzo de todos eses veciños e veciñas que durante tantos meses reban a favor para que toda a súa xente poida disfrutar dunha festa, como por exemplo o entroido quente de Maceda. Ana, ti és unha das que está metida no allo, moito esforzo, non? Hai detrás desta celebración. A verdade é que si, é o noso primeiro ano, bueno, estamos un pouco nerviosos de que todo salga ben,
E, bueno, a verdad que levamos unhas semanas, pois, traballando moito, a verdad. Pero paga a pena, supoño, porque levamos dende o mediodía aquí en Maceda, as rúas están ateigadas de animación de Ledicia, a xente toda disfrazada, se dá gusto. Sí, a ver, a noso final é o que nos fai seguir con isto, non? Ver a xente disfrutar e, non sei, esperamos que todo salga moi ben e que pasen genial. Comisión debutante, porque outras xa levaban outros anos, recordamos que estamos na edición número 15, hai nervios, moita responsabilidade, non? Moitos nervios, sí. Esperemos que salga todo ben. Que novidades hai nesta edición do 2024? Pois este ano, así o máis novedoso foi que fixemos un obradoiro infantil para os nenos con dos grupos que ven tocar a noite, con Latexo. Nada, será ás 6:30 aí abaixo na praza para que os nenos estén aí tocando e así. Oye, pois tomo nota, 6:30 estaremos en directo os do Aquí Galicia con Latexo, con todos eses nenos, nenas e adultos que se queiran anotar o obradoiro. Hai enerxía, aínda nos queda moita festa por diante durante toda a tarde, non? Sí, sí. Hai festa para todo o mundo. Estades guapísimas todas. Gracias, como a ti. Gracias. Tomando exemplo, claro, a comisión ten que estar ben vestida. Eu estou buscando os segredos desta festa, porque é un dos entroidos quentes máis famosos de todo Galicia. Pois, como tú dis, o pueblo está a reventar. Ao fin e ao cabo van 15 anos facendo isto, hai que seguir para adiante, que a peña disfrute, e o secreto é disfrutar, ter festa e troula para toda Galicia. Pois moita sorte xa pensando na edición 16 e que vivo o entroido quente de Maceda! Vente, vente, vente! O entroido quente! Vente, vente, vente! O entroido quente! Que divertido, Quen mi conta un madriña. pinto Recorden de que xullo así tan fresquiño, verdade? Ir de entroido. Son as 4:20 agora, Pois en Maceda están, no entroido máis quente. Tamara, non sei, está festexando. Moi ben. Será pola calor que fai, claro. E que hai premio, mira, mira. A ver. Cual é o mellor entroido de verán de Galicia? Hai algunha dúbida? Eu penso que non. O mellor entroido de todo Galicia nestas datas está aquí en Maceda. Pero non todo o mundo ven disfrazado, non? Porque hai aquí algún que outro que ven de traballar toda a mañá. Eu levantei ás 3 da mañá para ir pescar unhas sardiñas para facer uns espetos ahora á tarde. Que planazo, É o que hai que facer, hai que traballar tamén, non é todo festa. Espetos e logo churrasco, joder. Home, claro, por suposto. Mira, vou coñecer a máis disfrazadas. Estou vendo aí un disfraz traballadísimo. Mira, vente por aquí, Edu, por favor. Porque mirade que é todo isto, este espalder, estes brillos, estas cores. Pero levouche un longo tempo, non, preparar todo isto. Bueno, foi un pouco express, pero sí, ten o seu traballo. Despois desfilarás, non, para todo o pobo de Maceda. Claro, á tarde, a partir das 8, desfile polas rúas de Maceda. Aí, tomen nota a todas as persoas que están pretiño de Maceda que se queren vir para disfrutar dese desfile de pola tarde, aínda están a tempo. Pero bueno, dende as profundidades mariñas, esta sereiña, como se chama? Lucía. Lucía, estás guapísima. Gracias. A ver, date media volta, que te ves a todo Galicia. Guau, Ariel, a sereiña Ariel. Sí. Que ademais pro entroido quente, co calor que fai, estáse de maravilla. Sí. Despois igual hasta te vas dar un chapuzón á piscina, non? Sí. Pois disfruta desta tardiña, que tendes un ambientazo aquí. Sí. Espectacular. A ver, con quen máis podemos falar? Ai, mirade que estou vendo unha cara coñecida. Esta, ven aquí. Pero ti de quen ves sendo? Eu veño sendo Tina Turner. Tina Turner, aí está. Pero bueno. Pasando un pouco de calor, Pasando un pouco de calor. O galego falalo bastante ben. De maravilla, viña a pasar os braus aquí a Maceda. Eso non o sabe nadie, Ah, claro, que son, aquí están os mellores entroidos. Verdad, no entroido quente de Maceda. Mandamos unha canción, xa que estamos, ou que? Bueno, a ver si nos atrevemos, porque a voz... A ver, micro, e vamos. You simply don't better all the race. Pero eu non son Tina Turner, ti. Bueno, pero tú cantas millor, hoxe que eu. A noite estuve onte de concerto aquí e entonces foi o que me provocou que quedaras un poz. Claro, hai que repousar. E para rematar, estou vendo unha muller super colorida, voume vir por aquí. Veña vostede por aquí, por favor, que me estaba contaxiando de alegría porque ven guapísima,
A verdade é que sí, é un día especial para o noso povo e para toda a xente que queira participar nesta bonita festa. Chámase entroido quente porque fai moito calor? Moito calor, porque depois hai o entroido de inverno, algunhas veces chove, está no isto. Fixe un día maravilloso e con este calor xa tarde, madre mía, isto vai o povo a reventar. Ai, pois... O desfile, charanga, temos de todo. Comida, juerga, todo o que queiras encontrar en Maceda telo que buscar. Non puiden vender o mellor, compañeiros. Volvede máis tarde, que aquí hai moito ambientazo que ensinar. Pois volveremos, claro que sí, porque de momento estamos Están aquí animados moi ben como tamén están acompañados. en Maceda, en Ourense, que están celebrando o entroido quente. É quente porque fai calor. Debe ser por iso, non? Sí, Digo eu. porque no verán, porque Maceda é famosa no inverno. É no polo inverno, entroido. polos felos. Claro. Pero que son os felos? Se vos falo dos cigarróns de Verín ou dos peliqueiros de Laza, os felos de Maceda. Sabes que os felos de Maceda no entroido quente non poden sair á rúa? Porque sería sacrilexio. Xa dicía eu. Sí, mirade. Ven este sorriso pícaro, estas cellas ben perfiladas e os coloretes marcados? Pois pertence ao felo, a máscara tradicional do entroido de Maceda. Iso sí, non se me equivoquen, que somente fan acto de presencia no entroido de inverno, durante o mes de febreiro, Asunción. É así, non? Sí, claro. O felo solo sale o que é desde principios de enero hasta o remate o remate o martes de entroido, é dicir, antes da cuaresma. Aquí podémolo ver durante todo o ano porque estamos na pensión residencial O Lar dos Felos e téndelos expostos para que calquera os poida vir coñecer e gozar ao longo do ano. Pero realmente hai que vir no entroido de inverno. Pero de onde ven esta tradición? Ao final é algo bastante antigua, bastante lesos. Falan de que serían os recaudadores de impuestos, ou algúns hai outros que din que pode ser unha mofa, unha caricatura dos recaudadores, pero bueno, me imagino que eso ten raíces moito máis antiguas. Claro, seguramente. Canta historia non saberemos, pero é moi curiosa, Gracias por explicárnoslo. Que de feito de recaudadores cádrame moi ben porque van coas chocas, non? E con todo que casi asustan un pouquiño. Sí, claro. Decían que as chocas que era para espantar as alimañas do monte cando iban dun sitio a outra, e a máscara, claro, para tapar a cara para que non se recoñeceran. O traxe é elegante e señorial. Que leva? É moi bonito. O traxe leva bota de fuelle, calcetín blanco, media negra, pantalón con perillos, con fío ou con lana, dependendo do gusto da persona. Leva unha faixa, antes utilizabas unha colcha en vez da faixa, camisa blanca, corbata e chaquetilla. Iso explica que no verão non saian tamén, porque con este calorazo calquera viste todo iso. E, por suposto, a representativa máscara que cada persoa pois a adorna dun xeito diferente. Sí, supuestamente se pinta un animal de por aquí, da zona, é o máis habitual. Entonces, por eso encontras un montón de lobos, un montón de... hai de todo, jabalís, corzos, lobos, cabalos, vacas, encontras un pouco de todo. Fermoso, pois con esa imaxe do entroido de Maceda máis representativa, vos deixamos. Recordade que somente salen no mes de febreiro, Nos continuamos no entroido de verán. Moi ben, e divertidevos como nenos. Rally. Hoxe temos rally, pero rally do humor. Onde? En Maceda, no entroido quente. Está Tamara, verdad? De por aí. Sí. Hola, Tamara. Tamara. Máis guapa, ademais. Claro. Ai, vale. Hola, perdón, que non sabía que estaba en directo. Estaba aquí escoitando entretida. Disculpademe, agora sí, hola de novo. Dende Maceda, dende o entroido quente de Maceda, que estou con Aida, por favor. Aida, vente por aquí. É outra das compañeiras da Comisión de Festas, xa preparadísimos porque a festa realmente comeza agora, co Rally do Humor. En que consiste isto? Bueno, pois o Rally do Humor consiste en 8 probas que as temos dispersas por todo o pobo a través de pistas e o número de participantes este ano son 24 grupos de 3 e 4 persoas. Non está nada mal. Sí, este ano a verdade que temos bastante xentiña.
E ademais os gañadores levarán unha cea para todo o grupo. Eso mismo, que está genial, vamos. Unha desas de marisco e chuletón. Chuletón a marisco, aí está. Aí, a Comisión de Festas botando a casa pola ventá, porque están arrasando nesta edición número 15, e ademais eu quero sacarme aquí da manga un dos exemplos desas probas de habilidade divertidas. Imos a intentar cantar baixo a auga. Estas son as miñas dúas víctimas. Por aquí, como te chamas? Darío. Darío, Isma. Isma. Darío, fai moito calor. Até apetece, non, meterse aí? Un remolliño non é máis, sí. Ti tes en mente un par de cancións que quero que tararees baixo a auga e o teu compañeiro vai nas ter que adiviñar. Entón, colle folgos e cando queiras, que soe esa canción. Non sei se deuche unha pista. Dame unha pista, sí, Eu creo que sí que a escoitei, non sei por aí, pero vouche dar unha pista. Mira, esta canción ten unha coreografía que se fai así, e así, con eso... Pode volver cantar? Veña, rapidísimamente. Aí, alto. Rápido. Mayonesa. Todo lo que había ganado se me subió pronto a la cabeza. Muy ben, aí está. Un punto ben, bravísimo. Hai folgos para unha canción máis que nos queda un minuto máis de conexión. Estás ben? Estou ben. Sí, de momento. Presta, non? Ese refresco. Vamos alá. Cabeza para baixo e canción nova. Conociste a una sirena. Esta sí que dicen te quiero si ven la cartera llena. Pero qué rapidez, pero como é posible que adiviñaras tan rápido? Porque esta, non sei, o tono quixome sonar e tamén puxen a orella máis aí que se escoitase é que a min case non me deu tempo nin de escoitar. Estás ben? Estou ben, estou para outra xa. Estás para outra? Pero outro día. Vale, pois moitísimas gracias, rapaces. Non sei se de momento che van dar a cea, pero que si levas o agarimo de todo o público do aquí Galicia que seguro que alucinou contigo desde a casa porque adiviñaches todas as cancións. Parabéns, aí, abrazadevos como vos, compañeiros, e despois continuamos aquí con máis Rally do Humor no Entroido Quente en Maceda. Menos mal que nós sí que temos a xente que canta que se lle Onde hai entende, moitísima polo máis xente. menos. Onde? Sí, en Maceda. Pero están a pasar unha calor. Bueno, é o Entroido Quente. É o que ten? Tamara Pérez. Hola, Tamara. Vamos a facer por forza telepática. Hola, Grisha. Que cousa de fadas. Aquí, agora si, aquí sigo no Entroido Quente de Maceda, que está a piques de comezar o Rally do Humor, pero claro, é que fai tantísima calor que a xente primeiro se reúne nesta carpa para tomar un refresquiño e coller forzas para esas probas divertidísimas de habilidade. Estaba entre todo este público, e fixadevos si é famoso este entroido que ven xente de todos os puntos de España, non si? Sí, totalmente. Por aquí temos a unha que chega de Sevilla. Hombre, a xulgar polo vestiario estaba claro que tiña que vir do sur. Sí. Por ali cántase unha canción moi famosa que me gustaría que transformáramos noutra aínda mellor, que sería de Maceda tiene un color especial. Ole, la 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 la. Oye, estades aquí animadísimas, Muchísimo. Moito calor. Calor que fai, compra estar así de fresca. A verdade é que sí, é un día para disfrutar. Espero que despois o dedes todo no Rally do Humor. Por suposto. Así me gusta esta actitude. Vente por aquí, Edu, porque... Pero bueno, ¿qué es lo que estoy viendo aquí? ¿Pero tú quién eres? He venido a la feria de Maceda, ¿no? ¿De dónde llegas tú? Yo vengo de Cádiz. ¿De Cádiz? De Jerez de la Frontera. Que vamos, que me he traído todo el calor del sur. Bueno, aquí en Galicia tamén quento sol, non solamente Me cago en chove. todo, tía. Está esto cálido. Pero trouxeches o uniforme ou que non teñes Me nada he dejado el máis capote en casa porque hacía mucha calor y la banderilla, pero he venido con todo lo que tengo. ¡Ole! ¡Ole! Hay que ser torero, poner el alma en el ruedo. Vámonos cos profesionais da música de verdade, porque para amenizar o Rally do Humor está a charanga que xoga na súa propia casa, dende Maceda a Felga. Moi boas tardes. Moi boas tardes. Abelardo, dáse tocado isto con esta calor? Bueno, xa estamos acostumbrados a tocar a todos os avatares a baixo cero e a 35 grados, o sea, xa non nos colle de sorpresa. Ti
que faz nesta charanga? Tes o megáfono, que faz? Que cantas ou que? Eu tocaba o trombón, pero tuve que deixar por un problema de espalda, e, bueno, ahora fui un pouco cantante e ahora dedico a cantar. Ah, vale. Por exemplo, que che gusta cantar? Bueno, acompañar un pouco o que é as cancións da charanga. Estou vendo por aquí a este mozo máis pequeno. Ti non serás o que lle paga a todos os músicos, non? Non. Tiñasme pinta de jefe. Ti que faz? Contame. Pois eu empecé nesta charanga cando empezaron eles con 3 anos. Iba detrás da charanga cunha flauta. Desde aquelas, pois estou aquí. E agora músico profesional tocando na casa no Entroido quente. Hai nervios? Non. No. Xa estás curado de espantos, ti querelo dar todo coa trompeta. A verdade, mai unha nota. Como soaría? Epa, nada mal, non está nada mal. Mira, Abelardo, gústame moito a vosa camisa. Dime, por favor, que non é un disfrace, que é o voso uniforme de todo ano. No, é un uniforme dobrado. Ai, vale, vale. Dobrado, no inverno, con isto non se pode andar. Despois, cando rematemos, vasme decir onde a compraches, que me gusta proverao tamén pro aquí Galicia. Gusta o modelo. Bueno, pois non hai ningún tipo de problema. Gústame. Ganas de poñer a bailar a todo Maceda, a Felga? Sí. Vamos alá. Un mexicano. Bueno, Veñen de Andalucía, tamén de nacionalmente. México. Tocas rancheras? Sabes, sí, algunhas sabemos, sí. A ver, dálleme aí unhos compases. Non me obligues. A ver, veña, animámolo. 1, 2, 3, sí. No, mellor que non. Mellor que non. Entre todos. Non hai problema. O gran jefe, espera que me está dicindo Abelardo por aquí, que fale co gran jefe. Tú eres o gran jefe? Eso parece. Pero, con o viño que eres? Xa ves, hai que tomar responsabilidades, senón esta xente nada. Nada de nada. O sea, que tú eres o que os pon a andar a todos, o que organizas quedadas para ensaiar. O que lle dou caña. Como debe ser, sempre ten que haber un no grupo que sexa o líder. Home, senón non hai organización. Tocades moito ao longo do verán por diferentes festas de Ourense, de Galicia, por onde estades fundamentalmente? Sí, fundamentalmente provincia de Ourense. Pero bueno, tamén imos a Lugo e por aí. Nada, sí, tocamos moitísimo. Música de baile para todos os públicos. Sí, señor. Cumbia, merengue, o que faga falta. Oye, pois a min gustaríame moitísimo que puxerades a bailar agora en directo a todas estas persoas que están agardando a que comece o Rally do Humor, porque claro, hai que refrescarse un pouco antes de comezar e de ir pola vila. Sí, home, sí, vamos alá. Veña, vamos alá. Músicos, acción, que queremos rematar esta conexión bailando como debe ser. Que non pare a festa, nos agora seguimos na Illa de Arousa na festa da Navalla, 17 edición. Continuamos por Maceda, a ver se a xente está tan animada como están aquí na festa da Navalla. Tamara, como está o ambiente? No, na festa do Entroido quente. Claro. Dixeche a festa da Navalla. Aquí estamos na Navalla. Vale. Nada, Tamara, cando queiras. Aquí tamén podería haber navallas, pero Seguro. que hai efectivamente é un ambientazo, tanto que dende a conexión anterior con estas rapazas levamos ensaiando unha canción. Estades preparadas? Va. 1, 2, 3. Carnaval, carnaval. Carnaval, te quiero. La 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 la. La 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 la. En el mundo entero. Aí está. Esto sí que é festa da boa con estas compañeiras que penso que sodes de aquí, ¿no? Sí. Estades todas preparadas para comezar o Rally do Humor? Sodes compañeiras do mesmo equipo? Sí. Sodes varios equipos? Sí, pero todas somos compañeras do mismo equipo. Bueno, compañeiras no momento da loita por ese premio e dese rival. Amigas, amiguísimas. A que gañe, pois tamén levo o resto de grupo con elas no premio. Claro que sí. Tendes ganas de gañar ese premio? Vindes preparadas? Intentarase. Claro que sí. Sí. Claro que sí. Pois a por todas, e vou seguir coñecendo aquí, porque mira que hai xente hoxe en Maceda, Sí, moita Tendes xente. un entroido brutal. Moitísima. Queda moito. Queda moito. Moito día por delante, moito. Ai, bueno, pois nada, pois eu sigo con moitísima enerxía, que entroideira como son, estou aquí feliz da vida como se fora unha... Só me falta empadronarme aquí en Maceda. Debería. Tomo nota, se mo di por algo será. A ver, vou coñecer... Bueno, estou vendo aquí... Vamos a ver, por favor.
ven por aquí, porque a min gustanme moito as pitonisas. Esta tenme pinta de pitonisa das boas. Bueno, máis ou menos. A ver, podesme ler o futuro? Bueno, eu creo que hoxe ides acabar tarde aquí. Non me digas, vou ter moitas máis conexións en directo. Eu creo que sí. E aquí acabamos tarde. O sea, que non me vai quedar outra máis que seguir traballando. Que pasou? Esta chica vai disfrazada de alcaldesa. A ver, espérate, porque está guapísima, verdade? Pero que disfrace tan bonito. Moitas gracias. Estás moi guapa. Moitas gracias. O que sí, non sei se eres a que frega os pratos na casa, porque con estas uñas... Podes facer de todo con estas uñas, é proporso solo. Pero telas soamente para hoxe, para o entroido, ou son as túas uñas habituais? No, eu sempre me poño uñas, pero para o entroido fixeme unhas especiais xa. E xa me quedo unhas semaniñas con elas. Esa melenaza de sereiña, estás de verdade que maravillosa, con todo o Moitas gracias. Bueno, xa vedes que aquí o ambiente en Maceda está inmellorable, saudamos compañeiros, e que viva Maceda, arriba ese entroido de verao. Bueno, sodes que pasa? Sodes xente tímida, o que estou aquí animando, non me facedes nin caso? Eu xa me tocou moitas veces salir en directo, entón xa me chegou, eu agora deixo protagonismo outra xente. Que problema, pois unha vez máis. Bueno, pois, compañeiros, espera, salúdanos tú. A ver, a quen Hola, abuela! Pois un saudiño para todas as aboas. Compañeiros, ata dentro dun anaquiño. Ata agora, Tamara, nese entroido quente de Maceda. Xa estamos preparadísimos e preparadísimas no entroido quente de Maceda, que non sabe de lo quente que é mi madriña, porque está a facer unha calor, un sol que nos estamos achicharrando aquí, pero con moita alegría. Iso sí, voume sacar da manga un concurso de disfraces que máis tarde andarei polas rúas de Maceda e quero seguir coñecendo máis disfrazadas, pero de momento comezo con estes xirasois, que bonitas. Gracias, moitas grazas. Elas presentáronse a este concurso voluntariamente. E por que credes que debedes ser as raíñas deste entroido? Bueno, debemos ganar porque, ademais de facelo nós mesmas, é un disfraz moi alegre, moi vistoso e con moita alegría para este entroido quente. Que premio pensades que deberíades gañar vos? Pois un Miss Alegría, por exemplo. Miss Alegría, gústame! O sea, que aparte de monas, para gañar un bo concurso de entroido tamén hai que levar a alegría no corpo, cantar e animar a rúa, non? Llenar de festa, sobre todo. A ver, xirasois animados? Xirasois! Aí están, bueno, pois queda esa candidatura presentada, pero que vexo unhas rivais moi fortes, que son as socorristas. Bueno, as mariñeiras, que somos era e máis eu. Vennos de maravilla. A partes de Ourense sempre intentamos ir para sitios de praia e tamén o vemos refrexado nos disfraces que eleximos. Sí. Nada, decidimos elegir este disfraz porque, pois, como podemos ver, as altas temperaturas, pois, para estar frescas. E despois, se nos ocurre a idea de ir á piscina, temos unha maravillosa socorrista que nos pode precisar axuda se fai falta. Bueno, sempre preciso por se acaso. Bueno. Vos pensades que podedes gañar calquer concurso de disfraces? Este, por exemplo, do aquí Galicia? Claro que sí, como non o imos. E por qué? Pois porque vimos moi guapas e porque é un disfraz moi divertido. A ver, modelade unha voltiña para todos os nosos telespectadores. Definitivamente, sí, penso que podedes gañar. Estades con forza? Sí. Ai, sí, están con forza, pero estou vendo aquí a un pitiño que, bueno, se foras un ovo estarías frito. E sendo unha galiña vou estar frita. E acabarei sendo un polo asado, seguramente. Pero paga a pena porque a verdade é que estás guapísima. E original ves un anaco, Un anaco, pero levoume moito traballo. Porque peguei pluma a pluma e xa solo por eso merecía gañar o Rally do Humor do Entroido Quente. E que ademais estivome dicindo antes de que conectarades conmigo en directo que non dormiu esta noite pegando nas plumas. Non dormí nada, porque tiña que deixar os ovos postos hoxe a mañá e tiña que pegar cada plumiña. A ver, un cacarexo, como sería? ¡Kikiriki! O galo cando canta é día, é día, é día. Ti definitivamente gañarías o premio da originalidade e tamén de boa cantadora. Moitas gracias. Creo que hai unha proba que é de cantar. Eu creo que vou gañar eu. Pois moitísima sorte. Gracias. A por todas. Pero que estou vendo agora. Os xirasois eran maravillosos. As mariñeiras, bueno, xa non hai máis pondir. Esta pitiña, saladísima. Pero este modelazo que temos aquí... En Maceda hai moita Barbie. Hai moita Barbie, pero unhas marcamos a diferencia, que vos vou a decir. A verdade é que ves ideal. Aí o
Oh, come on, va, Miguel, todos a bailar, no entroido quente de Maceda. A que sí? A Poliña traballou ben as plumas, pero eu como para coller este culán fixo me falta algo máis dunha noite. Isto, chocolate e tal, pero culán xa sabes tú. Tiveches que facer unha operación bikini, operación bañador, para vir o entroido pero quente. enchendo algo, senón como las costelas non, xa sabes que como os polos e eso, non, eu tentar así, disfrutar do entroido quente de Maceda, que das mellor festas do Brao da provincia. Xa que te presentas esta candidatura como Barbie, non como quen, como Barbie, que aínda me gusta moito máis, porque pensas, bueno, está aquí a mosca da televisión, dándome a vara toda a conexión. Por que pensas que deberías gañar este concurso do Aquí Galicia? Eu creo que xa o atrevemento, o descaro e o culán xa é unha puntuación boa. Entonces, se ven perrear? Bueno, baixar o cu por debaixo das rodillas cóstame un pouco porque xa teño unha edad, pero intento con ganas, entonces... Unha Barbie sempre remata a conexión cun twerking, damos aí? Venga, va. A ver, aí está perreando, rematamos esta conexión e máis tarde sigo buscando polas rúas os mellores disfraces de Maceda e coñeceremos os gañadores. Claro, mira que pendentes estaban as membras e os membros da Asociación O Castro. Quen gañará este concurso? Xa entendeu por que lle chaman entroido quente co bisbal este de Hacendado. Porque vai calor, vai calor. Sí, sí, sí. Non nos compliquemos a vida. Ponlle nomes a cada un, Tamara. Sí, compañeiros. Compañeiros, decíavos que agora non imos con candidatos, porque o directo manda aquí en Maceda. As cousas van con calma, o rally do humor estaba para hai un anaquiño, pero agora ás 6:05 da tarde vai comezando. Comisión, contádeme, que está a acontecer en directo? Pois agora van a salir os equipos do rally do humor a facer as primeiras probas. Nada, quedan... 3 minutiños. 3 minutos, son as 6:07 minutos, ás 6:10 quen vai a sair? Que te confundes de micro, non? Tú falame polo que queiras, Ás 6:10 salen a terceira tandada de grupos, saliron de cada 8, xa saliron dúas tandadas de grupos. Nada, teñen que damoslle 3 pistas e teñen que encontrar en donde a proba con esa pista e facer a proba que este en ese lugar. Señal, pois, Ana, Amanda, se me dades 2 minutiños vou falar con todos eses grupos antes de que arranquen, a ver se teñen forzas para superar as probas. Esperemos. Puxasteslle fácil? Bueno, hai algunhas que sí, outras non tanto. Para darlle emoción, claro que sí, porque que as cousas doadas pois tampouco teñen moita gracia. Entón, antes de que marchen, veño por aquí con estes pescadores que non libraron nin nun día festivo. Eles veñen a pescar, veñen a traballar e tamén a divertirse mentras tanto. Recolleste xa o voso sobre coas pistas ou aínda non? Ainda non. Ainda vos lo teñen que dar. Sí, estamos esperando. Sodes volos dous contra toda esta multitude ou o voso equipo está formado por Está formado por 2 persoas, con 2 futbolistas. Queda un minuto, están nos dicindo, estamos preparados? Sí, estamos máis que preparados. A ver, por aquí. Ai, que aquí sí que tendes un sobre, pero que vos deron? Pois unhas pistas para ver onde temos que ir e vamos a abrirlas nun minuto. Ai, pero despois serán xogos difíciles que tendes que facer. Non o sei, eu espero que non sean moi difíciles para poder gañar, pero bueno. A ver, que depara o destino. Participastes máis veces? Non, é a nosa primeira vez. É a vosa primeira vez? Ai, pois eu estou desexando que comece a competición e que ganen os mellores. Nós tamén estamos desexando. Moita sorte, chicas. Gracias. E por aquí estes rapaces que ademais de... Un saludo para Galloso. Un saludo para Galloso, para Piñeiro, para Rafa. Ai, que marchan. Aí está. Comeza este rally do humor en directo no entroido quente de Maceda e aquí quedamos prácticamente sós. Agora sí, a barra é toda nosa. Que por aquí moito traballo, que xa falei antes contigo. Fai un ratiño estábamos a tope. E agora vaciouse todo, que foron facer todo o mundo as probas e tamén a xente do povo está mirando para as probas porque son moi divertidas. A verdade que mola moito velas, Pois nada, nós tamén iremos con eles a ver que o que acontece e como lle vai a todos eses equipos. Moi ben, e nós atentísimos que estaremos aquí. Ai, que estamos dentro, perdón, que non me estaba dando conta, estaba aquí coñecendo a todos os veciños e veciñas de Maceda, falando con eles e a verdad que vos estaba ignorando totalmente. Pido disculpas, xa estou aquí en directo con todos vos, porque sigo neste concurso de disfraces que acabamos de improvisar os do Aquí Galicia. Comezando por estas rapazas guapísimas e brillantes, de que vindes disfrazadas? De orquesta. De orquesta?
Que sería algo así como a Orquestra Panorama de Maceda? Sí. Sí. Isto é un concurso de disfraces. Vos por que pensades que deberíades gañar? Porque somos un grupo moi numeroso e estamos cheos de ánimos. E ademais porque traedes unhos vestidos ben bonitos. Sí. A ver, lucídevos, mirade aí con lentejuelas, con moito brillo, como bailarinas e cantantes auténticas. Aquí temos o cantante, non? En toda a formación fai falta un home tamén que cante. Temoslle que demostrar á audiencia que nos podemos facernos con ese premio, así que mandamos unha canción, non? Vale. Micros aí. Hoy ya no vuelan mariposas, ya no quedan rosas, de esas que en verano me regalabas tú. Y esta noche, va a ser igual, bailar sin ti no sé bailar, la música no suena igual. Bueno, pois aí queda a proposta da Orquestra Panorama, pero da de Maceda. E vou con outra non menos original, porque que pasou aquí? Que pasa? Que reciclaron o traxe da primeira comunión estas rapazas ou que? Contádeme. Aquí estánme dicindo, non, fala... Ele é a tímida do grupo, non? Ele é a tímida, non pasa nada. A ver, facedeme aquí un oco. Ni. Volvemos que? Aos 9 anos? Sí, pois a nosa idade decidimos pasar por o bo camiño, escollemos a nosa vila, Maceda, e o Entroido Quente. Estades facendo a segunda comunión? Estamos facendo a segunda comunión. Este é un concurso de disfraces, xa yo comentei ás vosas compañeiras artistas, cantantes. Por que deberíades gañar vos un concurso? Pois por eso, porque ca nosa idade decidimos retomar o bo camiño, e escollemos a nosa vila, e que viva o Entroido Quente de Maceda. Oye, o bo camiño sí, pero caras de romper un prato non tendes, No, somos moi buenas. De todos os xeitos, unha pose de primeira comunión para aquí Galicia, a ver como sería aí, pois non está nada mal. Está practicada. Sí, no? Quedou moi ben. E agora vou con máis xente, porque xa vos dixen anteriormente que a este Entroido Quente de Maceda ven xente de todos os puntos da xeografía e non solamente da Península Ibérica, porque de onde vesti? De Francia. De la France. De la France. 12 points. Tout point. Bueno, estou un pouco enfadada con Francia, porque en Eurovisión non nos dades moitos puntos, xa vos vale. Ya sabes cómo son, ¿no? Para o ano hai no que arreglar. Pero bueno, no hay que decir nada malo de ellos, ¿no? No, é verdade. E tú de onde ves? De Murcia. De Murcia. Ai, o calor que fai aquí non miñeches a un sitio máis fresco. Bueno, allí hace demasiado calor ya. É evidente de que vindes disfrazados. Entón, contade, convencede a toda a audiencia por que vos deberíades levar esa medalla de ouro do Entroido de Maceda. Bueno, realmente no venimos disfrazados, lo que pasa es que nos hemos camuflado un poco en la fiesta. O sea, que vienes de guardia realmente. Sí, estamos de guardia, hemos venido a trabajar porque nos habían dicho que faltaban enfermeros por aquí. Por lo que pueda pasar. Por lo que pueda pasar, exactamente. Por lo que pasará. Y pasará seguramente esta noche. Si existira un premio, vos cal pensades que deberíades levar? El primer premio, siempre. Premio, por ejemplo, a la elegancia, a la profesionalidad. O a la originalidad. Por exemplo, a vos que vos parece, Rafa, Trixa, cal foi o voso disfrace favorito? Dixen a min o teu, Tamara. Ti gañache para min, coseiba. Sí. Eu estiven tomando nota do Bisbal de antes, ou Ken Bisbal. El quedouse cabar. Pode que para o Entroido de Redondela. Xa veremos. Para, todo en orde? E a chamada tamén. Todo en orde, querida Trixa. E ademais estou con dúas rapazas de aquí de Maceda que me dixeron: nós tamén queremos gañar eses premios tan maravillosos que dades no Aquí Galicia, estamos atentas ao programa cada sábado, así que merecémolo. Vámonos poñer a proba, a ver se é certo que o merecen. Aquí, Galicia! Aquí, Galicia! Pois non estivo nada mal. Este sábado xa nos quedan poucos minutos de directo, pero para a semana entrades no sorteo. Que vos parece? Veña, moita sorte aí eu facendo amigas como se fora eu a jefa do programa, sabes? Pero bueno, non pasa nada, ninguén o sabe, eu sigo por aquí como quen non quera cousa. Vou falar de novo coa Comisión de Festas. Ana, hoxe estou che dando a tabarra todo o que quero e moito máis, xusto o día no que máis traballas. Pero mira, é que o Rally do Humor tenme totalmente intrigada. Como van as agrupacións? Saíron a primeira tanda de probas. Bueno, de momento van en cabeza 3 arepas e un tequeño, a Alligators de South California e
Os pituquiños. Os pituquiños, bueno, pero son de 24, son unhas cuantas. 3 Sí. destacadas, pois non van nada mal. E só poden quedar 2 para a final, así que, a ver. De todos os xeitos, non pasa nada, porque o ano que ven na 16 edición hai oco para todas estas peñas e moitas máis, Por non, e suposto. moitos máis premios. Que se apunte todo o mundo. Claro, aí está, ata as 8 da tarde e despois que sepa todo o mundo que nos está vendo nas casas por aquí por Maceda que baixe, porque que vai haber a esa hora? Pois vai haber charangas, despois imos a ter concertos, DJ, de todo. E o esperadísimo desfile. Por suposto. Hombre, ese o broche de ouro desta festa. Vou continuar coñecendo a xente. Ui, espérate, que hai aquí un disfraz que me gusta especialmente. Ben, Edu, tú que ves de músico? Non é un disfraz, efectivamente somos músicos. Somos, de feito, eu e esta xente toda. Formamos parte da charanga BCB de Cela Nova, mira pa aí. Pero bueno, como se vende este músico? Como se nota que eres de escenario, A maior parte do tempo intentamos que non. Intentamos tocar por abaixo, ca xente. Este é a correa do saxo. Este é a correa do saxo. Onde deixache o saxo? Ganas de traballar non che vexo? Vai tirado ao lado do Cuba Libres. A ver, pois vámoslo coller. A ver, rapaces, que tal, como estamos? Estupendamente, nun sitio como este, con calor, boa festa, alegría e boa compañía, estupendamente. Tú ainda bueno, pero este home daqui con todo este aparato, pero... Son máis pesados, son o que ten que levar o instrumento máis grande, normal. Ele é o de maior responsabilidade, cobras máis. No, cobro, no, nada. Os justos de aguantalos a todos. Pero como que non lle me pagades a este home, por Dios, que... vamos a ver, quen é o jefe aquí? Isto é unha Tú non, está anarquía. claro. Aquí mandades todos, Mandamos todos e non mandamos ningún. ¿no? Sabes que pasa? Corran esta conexión. Mientras o director non me diga nada, mando eu. Entonces, a min gustaríame organizarvos aí a todos os músicos ben e que me tocarades unha canción. É posible? Eu creo que eso, si, me viñamos peso. Sí, a ver, como soa, dalle aí. Dalle aí. Ah, que lle deu? Sí. Agárrate o micro. Dios mío, que nervios. Pero está afinado isto. Dalle. Bueno, pois entonces, que canción lle podemos mandar? Non sei, cal queres? Pois non sei. Unha bonita deste lado. Veña, dasme unha chapa. Xenial, pois veña, arrancamos, eu dou a marca e vos entrades pois co que queirades. Compañeiros, este é o Entroido Quente de Maceda. 1, 2, 3, sí. 1, 2, 3. Non estamos aquí todos preparados. Amiga, vostede ten rifa?